En baloncesto, magnífica actuación ante Dorrio Natura Monbus en Manresa. Os santiagueses gañaron por 21 puntos de diferenza para asinar a cuarta victoria consecutiva, a oitava no que levamos de temporada. Bendiguar, con 18 puntos, entrou no quinteto ideal da xornada. Brillante triunfo de Río Natura Monbus en Manresa. Partido completo, intenso en defensa e por momentos certeiro en ataque. Baseado sempre no traballo de dous interiores que se están a revelar como unhas das parellas máis solventes da liga, Muscala e Oriol. Muscala asinou 19 puntos e 9 rebotes, Oriol 17 e 8. Os galegos esnaquizaron a resistencia local no segundo cuarto, parcial de 13-25, no que Scott deixou un tapón formidable e no que interveu de xeito crucial de Iguar, 14 puntos neste período. O que quedou foi manter a concentración, seguir a insistir con Muscala e Oriol e deixar que a Bruxa d'Or acabase por afogar no seu desatino. Resultado final 56-77, con mate e berro estilo Tarzán de Oriol Junyen. 21 tantos de renda que lle permiten recuperar o básquet a verascos manresanos e situarse a unha súa victoria do último dos postos de playoff, do posto que ocupa agora o Juventud, o vindeiro equipo que visitará o Sar.